Pois para min é tentar explicar o inexplicable, non? A literatura, de algún xeito, é a boca, o que dá voz a aquilo que podemos chamar o máis extraño, a zona secreta, non? Polo tanto, tamén é moi difícil saber cando se prendeu, digamos, ese misto, non? Penso que ten moitísimo que ver non só co ler, digamos, non só coa tradición literaria culta ou escrita, senón que ten moitísimo que ver co libro da vida, coa propia experiencia. É algo, penso que o momento fundacional é un momento sensorial, non? O momento en que os ollos queren ver, sobre todo queren ver aquilo que non se pode mirar, e que os oídos queren oír, queren escoitar, sobre todo aquilo que non se pode oír, non? E que a boca quere dicir aquilo que non se pode dicir. E iso é como un proceso de un tempo de apertura, non? O corpo ábrese, un ten a sensación de que houbo idades, de que houbo tempos na infancia en que, mesmo na primeira adolescencia, en que experimentaba esa apertura dos sentidos, que quería que estaba a pasar algo na boca dos demais, na oralidade do pobo, digamos, en que enxameaban as palabras e que prendías ali, estaba a pasar algo, iso que Pimentel chamou o milagre do mundo, non? Entón, para min, máis que realmente o intro decisivo non é tanto caligráfico de cando un pon en marcha o andar da escrita, senón o que pasou, digamos, como célula nai previamente, non? O milagre está antes, digamos, ese despertar dos sentidos e esa necesidade de expresar o máis extraño.